un amigo é mellor que atopar un tesouro. E telo e mantelo ao longo do tempo é o mellor que che pode ocurrir. Refírome aos verdadeiros amigos, aqueles que son capaces de facer calquera cousa por ti, mesmo criticar. Digo mesmo e debería dicir primeiro, porque o primeiro que un debe pedir a un amigo, ademais de que te queira, que te comprenda e que te critique, que che manifesta inde que lle doa os teus erros. Por iso, quizáis unha das cousas que máis costa cando se chega a certa idade é facer novos amigos, manter esa capacidade de curiosidade, de intercambio, esa capacidade de tender e tensar lazos novos, de dar e recibir, de abrirse e entregarse a unha nova persoa. E a capacidade de todo isto está directamente relacionada coa capacidade de todo o contrario. A de ser capaz de romper con bellas amizades, de ter valor para enfrentarse coa realidade, cos feitos tales como son, analizalos e comprobar que xa non existen motivos suficientes para continuar unha relación carente de sinceridade, de lealtade, de cariño, sobre os que necesariamente ten que sustentarse toda a verdadeira amizade. E unha e outra circunstancia están a súa vez estreitamente relacionadas coa capacidade de enfrentarse cun mesmo, coa capacidade de vencer esa tendencia innata ao conformismo que todos temos, con ser capaz de tirar da man, mais a cal nos temos acomodado, de arrincar ese tupido velo que o tempo foi tecendo e que envolve e ve a realidade, permitíndonos gozar dunha situación aparentemente confortable ante as circunstancias, aínda que sexan estas regulares, malas ou malísimas. Eu creo que nunha situación crítica como é unha operación a vida ou morte nun país estranxeiro é unha boa oportunidade onde a xaxa para de paso que un ten que enfrentarse coa morte, aproveitar a ocasión e enfrentarse coa verdade poñendo cada cousa no sitio que lle corresponde, mesmo as falsas amizades. E ao tempo, facerle máis sitio no corazón as verdadeiras, as que ás veces, sen darnos conta, non lles concedemos o espazo que se merece. Tamén facer outras novas que merezan a pena. E no peor dos casos, se non queda máis remedio ter claro, tal e como di o refrán, vale máis estar só que mal acompañado. E cando falo de amizade, non estou falando de amiguismo, de clans que se reparten prebendas, que iso é outra cousa. Dicen que me encanta ter amigos, pero tampouco me desagrada ter enemigos. Afíxeme a eles. Sei que cando tes unha filosofía da vida e non outra, e a pos en práctica, cando tes uns ideais, loitas por eles, sacadas algún e demostras que é posible vivir de pé, non dese hombros, decir o que pensas, ser ti mesmo e non ocultalo, cando loitas por ser libre e conseguirlo, aínda que só sexan parte, isto ten un prezo. A libertade ten un prezo, e hai que pagarlo. Neste prezo vai incluído ter inimigos. A realidade demostra que son necesarios ou cando menos inevitables. Por experiencia, desconfío daqueles que se levan ben con todo o mundo. Algo pasa cando nun mundo como que temos un artista, un intelectual ou calquera que cae ben a todos, non ten enemigos. Case me atrevería a afirmar que é tan malo non ter enemigos como non ter amigos. Os amigos son necesarios, os inimigos inevitables. Ter amigos é unha bendición, ter inimigos é unha desgracia. Pero isto con ser malo non é o peor. O peor é cando un se cega e confunde os inimigos cos amigos e viceversa. Isto peor, o máis parecido a unha tragedia no sentido caso. Decía o general Narváez no seu leito de morte: me estoy muriendo, lo sé, pero estoy tranquilo porque no dejo ningún enemigo. El último lo mandé fusilar hace media hora. A mí non me pasa o mismo que a Narváez. Primeiro, non estou morrendo, ou iso creo. E segundo, non conseguí matar a ningún dos meus enemigos, que son bastantes, aínda que menos estou seguro que os amigos. Algo parecido podíamos dicir das afiliacións políticas. Ás veces, é bo darse de baixa daquela que un pertenece e recordar que vale máis estar só que mal acompañado. Pero isto, deixámolo para outro día. Outra cousa que penso é que non hai país libre. Non é posible sen homes libres. Non hai país independente sin que os seus habitantes os sexan. Nin hai cidades sen cidadáns, conscientes estes do que este estatus con lei.
o seren libres e independentes, solidarios e respetuosos cos demais, que a súa vez tamén teñen que ser independentes e libres, respetuosos e solidarios cos outros, para entre todos poder vivir nunha verdadeira cidade, non como as que construímos e habitamos hoxe en día. Tampouco é posible facer un país hostible sen unha sociedade hostible. E isto só é posible se é hostible cada unha das persoas que integran esta sociedade, é dicir, se a súa mente é hostible. Pero isto non será posible, non nos enganemos, en tanto que, como di Rafael Sánchez Ferlosio, non cambien os deuses que adoramos. Os deuses con minúscula, como son a ansia desaforada de consumo, a ambición de poder e de riqueza ilimitados, a envexa, a mentira, o medo que a condición humana leva implícito e que aflora en canto nos descuidamos un chisco. É preciso e urgente cambiar estes deuses con minúscula, o medo, a mentira, a envexa, a ambición, o consumo desaforado, para que a vida sea outra vez diferente, non teñamos que avergoñarnos de vivir nun mundo de falsedade, de fame, de violencia, de miserias e de guerras. Porque o medo será ser a violencia e provoca guerras. É preciso e urgente cambiar estes deuses con minúscula para que no mundo non aconteza o que agora acontece. Que os máis poderosos, os que máis mandan, os que deciden en grande medida os nosos destinos, sexan os máis medrosos, os máis inseguros, os máis temerosos, os máis cobardes, os máis envexosos e precisamente por iso os máis violentos, os máis cruéis, os máis despiadados, os máis falsos, os que non teñen amigos e non servos, os que necesitan vivir permanentemente co seu rostro coberto por unha máscara, a súa, de tentar o exercer o maior poder posible e acumular as máis grandes fortunas para así ocultar a súa inseguridade, a súa insatisfacción vital, o seu medo, o seu desmedido afán por mandar en lugar de vivir. E de paso, impedir tamén que vivamos os demais. Dicía o meu pai, e tiña razón, xa o citou mar antes, que o que de verdade diferenciaba as persoas máis alá da condición de branco, negro, amarelo ou de cor canela ou dun estatus social e económico ou doutro era se tiñan sentido do humor ou sentido do poder. E se eran elegantes ou non eran. E cando isto decía, non se refería a unha elegancia aristocrática, elitista, de clube restringido, sino a unha elegancia máis sutil, propia de espíritus refinados, sinónimo de sencillez, de naturalidade, de autenticidade, de respeto aos demais, pero tamén de respeto a sí mesmo. E volvendo aos deuses, con minúscula, dos que falaba Sánchez Ferlosio, se hai que cambiarlos, fagámoslos xa, canto antes, antes de que sexa demasiado tarde. Volven a soar as campás da Igrexa de Santa María de Intrastevere, dando 4 badaladas fortes que sinalan as 4 da madrugada. A continuación, 3 badaladas máis suaves que marcan 3 cuartos de hora máis. Son, pois, as 4:45 da madrugada do martes 7 de agosto do ano 2001. Deixo os meus pensamentos no papel e vou pasear tal como me mandaron os médicos. Por unha vez farei descaso para así poder seguir disfrutando da compañía dos meus amigos. Tamén a dos meus inimigos. E que os deuses, esta vez con mayúscula, vos conserve moitos anos, aos uns e aos outros. Será sin nadie de equívoca de que sigo vivo e de que ainda, e o que ainda é máis importante, tamén un pouco libre. Isto é máis ou menos o que lle decía, quería dicir a vostedes, ademais de agradecer ao Ana Castelao a súa invitación e a vostedes pola vosa presencia e pola súa paciencia. Moitas gracias. Respóndeme a honra de representar ao Concello e a cidadanía de Pontevedra neste acto de clausura da 22ª Semana Galega de Filosofía, organizada pola Aula Castelao. Estamos no tempo da despedida dunha nova edición deste Foro Cultural e do Pensamento que, despois dunha intensa semana de relatorios e debates, deixenos unha xenerosa ceifa de argumentos que nos convocan para sermos máis conscientes, máis comprometidos co mundo no que vivimos. Consciencia e compromiso que están escritos na pel da aula xa desde a primeira orixe,
desde a raíz que lle dá nome e sentido o que, sen dúbida, é o proxecto cultural e intelectual máis valioso, máis lúcido e fecundo que ten xurdido nesta cidade nos últimos 70 anos. Só desde unha profunda aversión polo poder transformador da cultura, só desde a miseria moral e a ingratitude, se pode poñer en cuestión todo moito que a Aula Castelao lle ten dado a Pontevedra e a Galiza. O noso recoñecemento, pois, aos homes e mulleres que ergueron esta casa do pensamento plural e crítico, con intelixencia e rigor, os que ao longo de 22 anos foron entregando, como prestado froito do seu esforzo, un abondoso caudal de ideas e procederes. Os homes e mulleres que hoxe lle dan vida e futuro á Aula Castelao, co seu talento, a súa xenerosidade e o seu entusiasmo. Xa sabemos que non son tempos fáciles para a conciencia e o compromiso, que é máis doada a docilidade e a mansedume, a servidume intelectual e moral de non cuestionar nada, de non facerse preguntas, de non incomodar os que pretenden administrar o mundo, o tempo e as conciencias como se lles pertencesen. Non é fácil porque vivimos nun mundo que cada vez deixa menos espazo para a humanidade, menos ar para respirar, menos oportunidades para exercer o pensamento, a razón e a crítica. A Aula Castelao tivo unha vez máis o acerto de someter a debate un tema que se sitúa no centro das prioridades éticas e intelectuais do noso tempo. Un concepto profundo, polémico e complexo que compre desenmarañar, desposuir de todos os usos perversos para convertelo nunha poderosa ferramenta de análise e transformación da realidade. Porque estamos a falar, ni máis ni menos, que do futuro do mundo, da vida que o habita, e sobre todo, en primeiro lugar, da esperanza dunha existencia digna e xusta para a humanidade, para toda a humanidade. Porque é insostíbel, por inhumano, un mundo no que morren cada ano 10 millóns de nenos e nenas menores de 5 anos, deles 2,5 millóns por infeccións para as que existen vacinas, tal como se denunciaba nestes días por medio da Declaración de Barcelona. É indigno e inhumano que a Organización Mundial do Comercio, secundando os intereses das grandes empresas farmacéuticas, limite a produción e a distribución de medicamentos xenéricos. É inviábel, por indigno e inhumano, un mundo no que máis de 800 millóns de persoas son víctimas da fame, verdadeira arma de destrución masiva dun sistema económico fondamente inxusto. É profundamente indecoroso un mundo no que se incumpren os chamados obxectivos do milenio, en cuestións relacionadas co medio natural, a saúde ou a pobreza, no que as promesas dos países máis ricos van quedando diluídas na voráxine dunha lógica económica que entende pouco da vida porque mira a realidade pola estreita xanela da conta de beneficios. Particularmente grave, para o noso propio, é o caso da opulenta Unión Europea, que incumpre sistemáticamente os seus compromisos de axuda ao desenvolvemento porque fixa as súas prioridades de política internacional noutros ámbitos máis rendíveis. Tócanos, pois, facer preguntas, exixir, reclamar dos nosos gobernos e das institucións supraestatais unha actitude distinta ante os grandes problemas do ambiente e da humanidade. Facer avanzar a conciencia crítica e o compromiso a través do fortalecemento dos movimentos sociais e políticos alternativos, desde a certeza de que un mundo máis xusto, un planeta viável, é radicalmente incompatível coas normas que rexen a economía internacional. Porque a estas alturas tamén temos suficientemente claro que sustentabilidade e capitalismo neoliberal son realidades enteiramente antitéticas. Non queremos aceptar esta tiranía do que parece necesario, do que nos presentan como destino certo, como camiño inevitável. Aquí, neste pequeno recanto do planeta, nesta parte onde o mundo se chama Pontevedra, queremos aprender a soñar, a construir as utopías que moven a historia, porque sabemos que é intentando o imposible como se realiza todo o posible.
Aquí, no noso mundo máis próximo, tamén é a hora de seguir alimentando a consciencia e o compromiso, seguindo o ronxer de centos, de milleiros de homes e mulleres que acenderon e mantiveron viva a luz da dignidade e da ética. Queremos aprender de novo a cultivar a memoria, devolverlle o lugar despois de tantos silencios obrigados, de tantos olvidos impostos. Cultivar a memoria, aínda que fira ou que moleste. Queremos volver a tecer as redes da imaginación e do pensamento entre as bafaradas de ar contaminado, entre o ambiente irrespirável que por veces nos rodea, entre o ruido e a furia que ecoan nas ondas, síntoma inequívoco da perda da razón, do fracaso dos que creen que o seu poder é máis forte que a vontade das persoas. Queremos facer avanzar a dignidade, o orgullo, a intelixencia e a esperanza colectiva, e iso supón desterrar para sempre das nosas vidas e do noso país a mentira institucional, o abuso do poder, a miseria material e moral, o desprezo pola propia identidade, chámese idioma, cultura, paisaxe ou territorio. Quen máis nos ensinou a sentir orgullo e dignidade, quen máis atinadamente describiu os presuízos e as imposicións que paralizan o noso desenvolvemento colectivo, quen mellor soubo expresar a necesidade da identidade nacional e conciliala con unha sincera aspiración universalista e solidaria, foi precisamente o intelectual, escritor e político que inspira o foro que hoxe nos acolle, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Permítanme que, para rematar, invoque a lucidez de Castelao, que deixou escrito hai máis de 60 anos, desde a dor do exilio, un texto, Meu Pontevedra, que explica na súa brevidade e na súa exactitude a determinación que hoxe nos move para recuperar o que nos pertence. Para sentir o orgullo de ser fillo da terra máis fermosa do mundo, eu rubo o Pinal de Matalobos, que está en riba da Igrexa de Salcedo. Sento nas pedras do valado, echando os ollos na ría que durme entre veigas e florestas. Asisto á transformación dun día de sol en noite de luar. Alí sinto como en ningures a necesidade cósmica da patria e sei que son un anaquiño da eternidade galega, Meu Pontevedra. Queda clausurada a 22ª Semana Galega de Filosofía.